O Ministerio de Transportes desbloquea a reforma do enlace Pontevedra Norte da AP9, máis coñecido como o nó de Bombeiros. Obviamente este proxecto é un proxecto que levamos décadas demandando, debería ser o único nudo de autoestrada con doble bucle do século pasado, bueno, que sea do século pasado non é moito, porque levamos só 20 anos deste século, pero de mediados do século pasado era este nudo, non? E, polo tanto, eu estou contento de que, efectivamente, se lle dé este último impulso, porque xa iba sendo hora, non? Así que saben que este proxecto ten unha longa historia, nos cumprimos, e a pesar dos compromisos anteriores, cumprimos desde o ano 2018 co que nos, desde logo, comprometimos no seu momento. A intención é que a reforma estea licitada antes de finais deste ano para comezar as obras ao longo do 2023. O proxecto mantén a solución que se plantexará no 2016. Os coches que saian da autoestrada procedentes de Vigo chegarán directamente á rotonda da Ponte das Correntes. Dende este punto accederán tamén á AP9 os que circulen dirección Santiago. Pola súa banda, pola rotonda de Bombeiros pasarán só os coches que cheguen a Pontevedra dende Santiago. Tamén os que queiran acceder á autoestrada en dirección Vigo. O que evitamos así é que se teña que estar cruzando de un a outro, a través da glorieta se pode ir directamente esa dirección AP9 para Santiago, e os que veñen de Vigo, pois realmente xa conectan directamente tamén ca glorieta. Esa terá un doble sentido, unha doble dirección. Tamén haberá unha conexión directa dende a saída da AP9 cara a PO 531 en dirección Vila García. O treito final de Domingo Fontán pasará a ter 4 carrís entre a Ponte das Correntes e a rotonda de Bombeiros. Ademais, o proxecto contempla a construción dunha senda peonil dende a Barca cara a Xunqueira de Alba. É un proxecto que nos vai a permitir mellorar non só o que é a fluidez do tráfico, que era necesario e que é necesario, senón tamén esa seguridade viaria e tamén esa mobilidade. E máis se cadra nun concello como de Pontevedra, no que falar de mobilidade, falar de calidade, polo tanto, de recoñecemento internacional. O proxecto está orzamentado en case 11 millóns de euros, despois de que a contía tivera que ser revisada para axustala ao incremento de prezos dos últimos meses.